Bueno, chámome Xosé Luís Martínez Pereiro e veño aquí para falarvos do último libro que veño de publicar, que se titula A verdade como mal menor. É un libro que vende a recibir o Premio Resol IPF de Narrativa Breve, e do que trato no libro é de mesturar ironía con humor corrosivo, con determinados aspectos da cultura de un pouco inauditos, pois tanto de persoas como Friedrich Nietzsche ou Georges Bataille, ou incluso tamén pois o Santo Agostinho. Entón falo de determinados aspectos que non son moi coñecidos e que poden dar lugar a unha certa maneira desenfadada de velos con humor e tal. Logo, en canto a... xa non vou desvelar máis do libro, o que si podo dicer é que está cheo de verdades mesturadas con mentiras, de mentiras mesturadas con verdades, de maneira que sempre estou a moverme na incerteza do que poda ser certo, o que poda ser falso, para que o leitor, igual, se ten un pouco de interese, intente verificar o que poda haber de certo ou non no que estou a narrar. Logo, de momento, en canto a proxectos que teño para agora mesmo, pois estou dedicándome un pouco á artesanería, posto que, como ven de saír este libro agora, pois estou dedicándome a ler bastante. Son, como digo os cataláns, un lletra feril, estou continuamente a ler, porque eu creo que a maneira eficaz máis pura de poder adecentar o que un fai a hora de escrever.